Bueno, 43 edición dunha festa cunha tradición moi arraigada na que mistúrase cultura, no turismo, un montón de actividades. Gastronomía, como dis, un montón de actividades, horas prolongadas durante toda unha semana, con música, espectáculos, e como dis, moi bo viño e moi boa gastronomía, e algo moi importante para min nestes últimos anos, sobre todo que os 8 concellos da Dio, da subzona Ribeira do Ulla, desta subzona da Dio Rías Baixas, sintan esta festa como propia, e hoxe están todos aquí mostrando os seus produtos, montando os seus viños, mostrando a súa gastronomía, e iso é unha maneira de espallar todo o que é o Val do Ulla por todo o mundo, porque esta é unha festa que ven xente de todos os lados. Unha edición moi especial porque tamén se cumpren 25 anos desde que os viños da subzona da Ribeira do Ulla pertencen á denominación de orixe Rías Baixas. Efectivamente, e iso parece que foi onte, pero van alá 25 anos, unha bonita cifra, un bonito aniversario, e aquelo foi unha decisión que lle dou un pulo definitivo a toda esta zona e unha das zonas máis desenvolvidas de Galicia. Crecen as actividades da festa, crecen os días do programa de festa e crecen os visitantes. E crecen os visitantes. O feito de fai 2 anos a festa fatela non só o domingo, senón sábado e domingo, por exemplo, onte a tarde era unha maravilla estar aquí, como se agora tardeando, non? Ao lado de música nosa, de música tradicional, ao lado de Rapans, de John Deers, e tomando un bo albariño, unha maravilla. E resulta que hoxe exactamente igual, además acompaña o tempo, pois unha maravilla. Todo o mundo invitado a pasar este fin de semana aquí en San Miguel de Sarandón a 43 festa do Viño da Ulla. Moitas gracias, alcalde, que goce a festa. Moitísimas gracias a vos. Pois sí, unha honra para min, pois que pensaran en min como pregoeira desta festa do Viño do Ulla, un viño que é un exemplo de como se pasou desa cultivo tradicional a profesionalizarse, un viño que está gañando cada día máis recoñecemento e facéndose ese oco tan difícil, non? Entre tantos e tan bons que ten pois a de Rías Baixas. O viño é un motor do rural galego, hoxe sen dúbida exaltamos toda a comarca a bisbarra da Ribeira da Ulla. Bueno, o viño é parte da tradición de Galicia. O viño non pode faltar nas nosas festas, nas nosas celebracións, e ademais xera unha riqueza inmensa en todo Galicia. Sería impensable, non, pensar en Galicia pois sen os viñedos, sen os viticultores, sen as adegas e sen a comercialización pois deses viños. Ademais diso, pois xera que a xente se asente no rural e que haxa pois ese dinamismo tan necesario e ese valor engadido, non, para un produto como é a uva. Moitas grazas e que disfrute da festa. Moitísimas gracias a vos. Bueno, se por algo nos caracterizamos en Galicia por ter unha actividade cultural extraordinaria, non? Eu sempre digo que proxectamos o resto do mundo o que somos a través das nosas tradicións. Esta festa do viño é unha tradición moi arraigada, ademais para min que son tamén desta zona e durante moitos anos alcalde tamén da Estrada, a relación e o vínculo que temos con Vedra, pero con todos os concellos, con Boqueixón, con Vila de Cruces, Silleda, toda a subzona das Rías Baixas é un vínculo moi próximo, moi cercano. É unha inmensa satisfacción, estou encantado de estar hoxe aquí e ademais, como ben apuntaba, non, vinculando que a tradición do noso rural, do importante, da potencia que ten o rural galego, tamén ca nosas tradicións, ca música tradicional, como estamos vendo hoxe aquí, e sobre todo tamén polo recoñecemento a todas as persoas, a todas as industrias, a todas as empresas que fixan tamén os seus proxectos no territorio e que fan que o rural galego teña tanta vida. Estamos coa presidenta da Comisión da Festa de Exaltación do Viño da Ulla. Que tal están a transcorrer os días de festa? Pois mira, a verdade é que sabedes que é maravilloso, o campo está cheo de xente, o tempo acompaña, é unha maravilla este tempo, o viño está fresquiño, así que non hai mellor sitio para estar que estar aquí con toda esta xente. Vemos que tamén medraron os visitantes a esta festa e tamén a participación en todas as actividades que tendes. Sí, a verdade é que cada ano intentamos facer máis actividades, as que xa viñamos facendo estánse consolidando cada vez máis moteiros, cada vez máis coches antigos, cada vez máis xente que quere vir á festa, vamos incorporando novas actividades, a catas comentadas que fixemos este ano, a verdade é que cubrimos as plazas antes de empezar a propia festa, entonces é que unha maravilla, a verdade é que un gusto todo
traballo que levamos, que a xente responda así, que o tempo responda así, a verdade é que estamos moi contentos e con moitas ganas de que todos disfrutedes desto. Moitas gracias e que Gracias gracias a vos, gracias a vos.